Galicia deixará de ingresar máis de 120 millóns de euros nas arcas autonómicas polas medidas lanzadas polo Goberno Central para paliar os efectos da guerra de Irán. Esta mañá celebrouse un novo Consello da Xunta onde se trataron temas de actualidade. Un dos primeiros en abordarse foi o vencellado ás medidas aprobadas polo Goberno Central para facer fronte á crise provocada pola guerra que se está a producir en Irán. O titular do Executivo Autonómico, Alfonso Rueda, advertiu que as accións impulsadas dende Madrid para paliar os efectos da guerra terán un impacto directo nas arcas de Galicia, xa que se deixarán de ingresar 120 millóns de euros nos 3 meses que estarán inicialmente en vigor. Sin ningún tipo de diálogo, sin escoitar en absoluto as comunidades autónomas, desde logo a Xunta de Galicia non, pero as medidas impactan moi directamente. Hai 3 impostos sobre os que pivotan as medidas: a reducción do IVE, a reducción dos impostos especiais sobre os hidrocarburos e o que afecta o imposto sobre a electricidade. Son tributos cedidos ás comunidades autónomas, polo que o impacto das medidas adoptadas impacta na facenda das comunidades autónomas, e a facenda das comunidades autónomas é a que sostén os servizos públicos que prestamos ás comunidades autónomas e, polo tanto, a Xunta de Galicia. E sostén que cada mes que estea en vigor esta norma, Galicia deixará de percibir máis de 40 millóns de euros. Nos 3 meses de vixencia, a Xunta de Galicia deixará de ingresar nas arcas autonómicas 120,6 millóns de euros. O desglose serían, por mes, 23 millóns pola recaudación do IVE, do Imposto sobre o Valor Engadido, 7,7 millóns polo imposto especial sobre hidrocarburos e 9,5 millóns polo imposto especial sobre electricidade. En total, en 3 meses, 120,6 millóns de euros de menos. Somos perfectamente conscientes de que era necesario adoptar medidas, somos perfectamente conscientes de que as persoas neste momento necesitan que se lles axude unha disminución nos costes, pero tamén creo que todo o mundo é perfectamente consciente de que é un esforzo compartido. No eido marisqueiro, o Consello da Xunta aprobou inxectar 22,7 millóns de euros para recuperar e rexenerar os bancos afectados polos temporais que provocaron baixa salinidade e unha gran mortaldade de bivalvos nas rías. 19,2 millóns destinaránse a ofrecer ás cofradías ou entidades titulares dos plans de xestión a posibilidade de asinar convenios bilaterales de colaboración coa Consellería do Mar. Estes convenios deben incluir, entre outros extremos, un proxecto de rexeneración específico con todas as accións precisas para a recuperación deses bancos, procurando así unha xestión máis áxil que permita a execución dos traballos no momento en que sexan necesarios. Cada proxecto de rexeneración específico será elaborado polas propias cofradías ou entidades, que son as titulares das autorización e, ademais, son que mellor coñece as circunstancias e particularidades de cada un dos bancos marisqueiros. Ademais de asinar convenios coas confrarías máis afectadas, o informe inclúe outras medidas. O destinar 1,5 millón á repoboación de especies ou tamén destinar 2 millóns para o reforzo dos proxectos de conservación e restauración da biodiversidade mariña. Xunto a estas actuacións, haberá outras actuacións de carácter normativo e de carácter social, e deste xeito, dende a Consellería do Mar, prevemos a prórroga dos plans de xestión marisqueira ata o ano 2029 e tamén propoñeremos a modificación da normativa estatal para mellorar a protección social das persoas mariscadoras a pé. Así mesmo, xa iniciamos outras accións, como solicitar a exención das cuotas da Seguridade Social para as profesionais afectadas pola suspensión da actividade. Tamén puxemos en marcha a elaboración do Plan de Acción do Marisqueo 2630. O presidente da Xunta anunciou tamén que o Goberno Autonómico porá en marcha unha aplicación móvil para ampliar a detección temperá de incendios forestais e facilitar o aviso. Vamos a habilitar unha aplicación móvil que será complementaria aos sistemas tradicionais de aviso 085, 112 e que vai permitir que as persoas a través desta aplicación poidan dar aviso de calquer conato, de calquer lume forestal que perciban. Vai estar disponible no mes de xullo, co inicio da campaña de alto risco, e xa digo, vai dun xeito moi sinxelo permitir ás persoas que den aviso e máis enviando datos de xeolocalización do lugar onde está o incendio do que están dando conta.
Imos tamén, seguindo no eido tecnolóxico, ampliar nun 30% a rede de videovigilancia. Imos chegar ás 241 cámaras instaladas enfocando as zonas de maior alto risco de incendios e incorporando máis drons de vigilancia tamén de última xeración con sistemas de detención cada vez máis sofisticados.